Tras o seu peche como centro educativo, as vellas escolas dos Campos en Mourente foron buscando diferentes usos para as súas instalacións. O Concello xa impulsou nos últimos anos proxectos que agora van convivir coas instalacións do Grupo de Desenvolvemento Rural Pontevedra, o Morrazo. A idea que ese espazo sexa o novo centro de traballo do GDR, creando diferentes zonas para reunións e oficinas. Unha das actuacións que se ten feito ali é un sitio de petanca que tamén utilizan os veciños, que está pechado, co cual pois, ten un uso intensivo por parte dos veciños. Ao mesmo tempo, nun dos antigos edificios, pois aprobouse hoxe o proxecto para rehabilitado e para que sea a sede do Grupo de Desenvolvemento Rural. Sabedes que o Concello de Pontevedra pertenece ao Grupo de Desenvolvemento Rural Pontevedra Morrazo. Agora mesmo o GDR ten como sede provisional o edificio de Santa Clara. O seu cambio suporá un incremento notorio do espazo dedicado a este organismo. Segundo o proxecto inicial, a nova sede do Grupo de Desenvolvemento Rural ocuparía unha superficie que supera os 470 metros cadrados. Ese centro disporía de unha planta baixa cunha superficie de 233 metros cuadrados e tamén de unha planta primeira na que habría sala de xuntas, na que habría distribuidor, na que habría despachos, almacéns, etc. E esa planta alta tería 239 metros cuadrados. Por o impulso da reforma da Escola dos Campos, o Concello calcula un investimento que rolda os 453.000 euros. A intención é que o proxecto conte cunha subvención de ata 40%, con cargo aos fondos do Plan Líder. O aprobamos hoxe en Xunta de Goberno, daqui vai ao Grupo de Desenvolvemento Rural, digamos que o ten que avaliar, dai vai ás peticións do Programa Líder Galicia 2014-2020 e, digamos, se pasa ese filtro, pois darían unha subvención entre o 30% e o 40%.